Pasarán uns 350 anos ata que Galicia volva a estar na área dunha eclipse de sol total como a que imos poder presenciar o próximo 12 de agosto. Que a observación sexa segura, serva para divulgar coñecemento científico é o obxectivo do programa Galicia Explora o Ceo, ao que se suman tamén cunha amplísima programación os centros de ensino galegos. Hoxe inician a conta atrás, como este foguete feito na clase, pero xa levan tempo preparándose para aproveitar ao máximo a experiencia de vivir en primeira persoa unha eclipse total de sol. A segunda capa que é de hidróxeno metálico. Aprenderon de que están feitos os planetas, emularon a man o xeito de lles dar instruccións ás computadoras, prepararon un circuito electrónico para facer unha maqueta do que viviremos o 12 de agosto. Enfoca a lúa que despois reflexa a Terra. De unha formación que ten que ver con saber explicar por que se produce un eclipse como unha maqueta que van a realizar e saber dar consellos de seguridade e observación para garantir a observación segura, van recibir por parte da Consellería de un carné que os acredita como guías escolares de eclipse. E tamén realizarán instrumentos de observación indirecta mentres aprenden todo tipo de curiosidades. É ser unha das eclipses máis cómodas da etapa recente, porque vemos a imaxe da xente que ve eclipses así, con tortícolis, pero que aquí vai mostrar así, en plan chulo, porque nos vai quedar a altura da vista. Puxemos toda a maquinaria da Consellería a traballar para transmitirlle ao alumnado en todas as etapas pois o que é o eclipse e o que se pode aprender e enseñar a partir do eclipse. Grazas a un eclipse, púidose descubrir, por exemplo, a curvatura da luz.